Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe venres, día 3 do mes de xullo. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se nos queren seguir por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois hoxe imos a falarlles en principio de un aviso. A Xunta de Galicia activou para mañán e para os próximos días a alerta vermella por calor en 138 concellos. Entre eles está o noso de Cerceda. A Xunta activará mañán a alerta vermella por calor en 138 concellos galegos ante un episodio de temperaturas extremas que se prolongará durante os próximos días. A medida afectará en boa parte do oeste da comunidade, incluídas tamén amplas zonas da Coruña, do interior de Pontevedra e das Rías Baixas. Ademais, tamén da montaña ourensá. A activación do máximo nivel de alerta sanitaria leva aparelladas medidas excepcionais que suspenderán as actividades deportivas federadas e do programa Xogadeo ao aire libre durante as horas centrais do día nas zonas con alerta vermella, insistimos, donde estamos tamén en Cerceda, donde as temperaturas non serán excesivamente altas, pero sí a mitad do día pode ser problemático si se fai algún esforzo físico. En concreto, a alerta vermella por calor se estenderá dende as 12 do mediodía dos próximos días ata as 8 da tarde. Se prohibirá a actividade deportiva no exterior. Para activar estas alertas, a Consellería de Sanidade combina a información de Meteo Galicia basada nas temperaturas máximas e mínimas previstas e tamén a duración do episodio de calor co sistema de Meteosalud, que analiza a relación entre temperatura e mortalidade a partir dos rexistros dos últimos 20 anos. O obxectivo é anticipar o impacto que as altas temperaturas podan ter sobre a saúde da poboación, especialmente a máis vulnerable. A Consellería de Sanidade lembra que a exposición prolongada a temperaturas extremas pode provocar dende síntomas leves, como mareos, calambres ou agotamento, ata cadros graves como a insolación por golpe de calor. Pois así como vimos a comenzar este informativo falándosles dese aviso, e falaremos tamén hoxe do recoñecemento municipal aos equipos de fútbol ascendidos, será esta tarde noite. Tamén falaremos mañán da terceira festa da tortilla de Meirama, pasado mañán do xantar veciñalén en Crobas e a semana que ven o San Cristóbal na Silva, a festas do Carmen en Cerceda, que tamén hai, lembren, o Carmen en Rodís, e da festa do Cochiño, tamén falaremos, temos o cartel, e do campamento digital para os xóvenes que se poden anotar de xeito gratuito. Lembramos que a oficina móvil Retorno da Xunta vai estar tamén en Cerceda. Este mes hai de plazo para solicitar ou para inscribirse nas actividades deportivas e culturais de cara á próxima temporada. O Parque Acuático conseguiu este mes de pasado de xuño os mellores números dende que se inaugurou. A ITV da Maquinaria Agrícola vai a estar tamén aquí en Cerceda, en concreto na Silva, e falaremos da recollida de papel e cartón porta a porta para empresas. Por último tempo, como decimos, para mañán seguirá sendo tempo, en este caso anticiclónico, subida de temperaturas que poden ser sofocantes na mitad do día. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de que hoxe venres ás 8:30 no Auditorio Municipal vai a ter lugar un acto de homenaxe aos equipos de fútbol que lograron o ascenso de categoría nesta última temporada. En concreto, foron 4 o Atlético Cercedense femenino, que quedou campeón de Liga e o ascenso despois de debutar no fútbol 11 nesta categoría. Tamén ascendeu brillantemente o equipo cadete infantil, sendo campeón e ascenso a segunda categoría Galicia, e tamén os infantís que ascenderon de categoría tamén brillantemente. Por a súa parte, o San Martiño de veteranos acadou a primeira división de veteranos brillantemente, un ascenso e campeón de Liga. Hoxe, dende o Concello, queren recoñecer o seu traballo por conseguir uns obxectivos deportivos e ser os mellores, prácticamente, equipos de cada categoría.
Máis tema, mañán se celebra a Festa da Tortilla en Meirama. Mañán sábado 4 de xullo, a Comisión de Festas de Meirama preparou a terceira Festa da Tortilla no campo da festa. A partir das 5 xa haberá xogos infantís, festa de espuma, hinchables, etc. E logo xa ás 8 comenzará o concurso de degustación das tortillas. E logo xa ás 10 da noite, música co DJ Teo. Así que xa saben, mañán Festa da Tortilla en Meirama a partir das 5 da tarde. E pasado mañán hai un xantar veciñal en Encrobas. Este domingo día 5 en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas organiza un xantar veciñal baixo carpa a base de pulpo, afartar, churrasco, postre, café, chupito, etc. Hai, en este caso, unha festa, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un ano máis este xantar popular basada en pulpo, así se chama pulpada no cartel, pero que tamén, ademais de pulpo, terá churrasco, postre, café e chupito. Todos aqueles xa anotados e inscritos están citados para este domingo en Pontoxo. E a semana que ven é o San Cristovo na Silva. O domingo 12 de xullo terá lugar na Silva a festa do San Cristovo. Haberá misa solemne, segundo di o cartel da Comisión de Festas, haberá misa solemne a 1 da tarde na honra ao San Cristovo, con a tradicional procesión polas rúas da Silva, onde se premiará o camión, ciclomotor, tractor turismo ou furgoneta mellor engalanado. Na sesión vermú estará a Orquesta Galaxia. No campo da Feira das Nenas acollerá un gran xantar popular coa pulpeira Luis Guerra. Os tickets xa están á venta en establecementos da Silva ou, se queren, tamén no teléfono 679 96 25 36. Pola noite haberá verbena coa Orquesta Galaxia. E unha semana despois serán as festas do Carmen en Cerceda, 17, 18 e 19 de xullo, venres, sábado e domingo se celebra na parroquia de Cerceda as festas do Carmen no campo da feira. O venres 17 xa haberá dianas e alboradas, haberá misa 1 na honra a Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión vermú. O venres pola noite verbena co Grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Nean Boy. O sábado volverá a haber dianas e alboradas, pasarrúas con San Martiño de Cerceda, a unha misa na honra a Virxen do Carmen e pola tarde do sábado ás 2:30 sesión vermú e ás 6 da tarde pasarrúas coa charanga e a Pepe Mais. Pola noite do sábado, a partir das 11, verbena coa Orquesta Finisterre e disco móvil impacto co DJ Cotelo. O domingo haberá de novo dianas alboradas, volverá a actuar o grupo de música San Martiño de Cerceda e a partir da 1 misa na honra ao Santísimo Sacramento. O domingo pola tarde, ás 2:30, sesión vermú co grupo de Vicio e a partir das 4, Día do Neno. Pola noite, verbena co grupo de Vicio e fogos de artificio. Eso será as festas do Carmen na parroquia de Cerceda, en donde, ademais, como novedade este ano, todos os días, ata as 9 da noite, será unha festa sin ruído para facilitar disfrutar de todas as actividades ás persoas con baixa tolerancia ao ruído. A Comisión de Festas, lembren, organizou xa este cartel para as festas do Carmen. Unhas festas do Carmen que tamén se celebran na parroquia de Rodís. Estamos pendente tamén de saber o cartel de ese festexo que soe ser o día 16. E a finais de mes está a festa do Cochiño. O sábado 25 de xullo se celebra a edición número 28 da festa do Cochiño no Acevedo, en Cerceda. Durante todo o día actuará a charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde, degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega con unha ración a 15 euros. A venta anticipada poden solicitala ata o día 21 deste mes de xullo no viveiro de empresas de Cerceda no Acevedo de 9 da mañán a 9 da noite. Tamén a selección da parcela será o xoves 23 de xullo ás 5 da tarde no Acevedo. Haberá hinchables gratuitos para cativada de 3:30 a 7 a partir das 8 a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Cambiando de tema, falamos agora dun campamento digital que organiza o Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, organiza un campamento digital gratuito para nenos e nenas de 9 a 3 anos.
A aula CEMIT, como decíamos, situada no Centro Cívico, organiza do 13 ao 16 de xullo un campamento digital dirixido a nenos e nenas de 9 a 13 anos, unha actividade de carácter gratuita que se desenvolverá en horario de 10:30 a 12:30 e que será durante 8 horas. A iniciativa propón un de xeito diferente achegarse á tecnoloxía apostando por unha metodoloxía práctica e participativa. Durante o campamento, os asistentes descubrirán que Internet tamén pode ser un espacio para colaborar, aprender en grupo, etc. O programa incluye 4 módulos de campamento digital express, donde, en este caso, aprenderán o uso responsable das ferramentas digitais. Entre os contidos que se abordarán figuran a prevención do ciberacoso, a sensibilización sobre a violencia de xénero no ámbito digital e a promoción de hábitos saudables no uso da tecnoloxía. Se queren anotarse e inscribirse, poden facelo no teléfono 881 025 131 ou por WhatsApp no 644 52 99 90 e se celebrará no Centro Cívico. Tamén poden anotarse ali polas mañás. A oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia vai a estar aquí en Cerceda, será o martes 14, de 9 da mañán a 2 da tarde no campo da feira de Cerceda. Estará esa unidade móvil da Xunta de Galicia para asesorar sobre programas de apoio aos emigrantes retornados, para asistencia en trámites administrativos, xestións relacionadas coa sanidade, educación, seguridade social ou tamén, en este caso, búsqueda de emprego ou de vivenda. Si queren ali, poden asesoralos durante esa mañán, o martes 14 de 9 a 2 no campo da feira de Cerceda. Durante todo este mes de xullo é o plazo para inscribirse nas actividades deportivas e culturais para a próxima temporada. Durante todo o mes de xullo estará aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello dende outubro ata maio ou xuño do seguinte ano. Poden inscribirse no rexistro polas mañáns de 9 a 2 na planta baixa do Concello ou poden inscribirse pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. E falámoslles do parque acuático, porque unha vez pechado o mes de xullo, o parque acuático de Cerceda, a pesar de abrir o día 10 de xuño, conseguiu os mellores números de visitas no mes de xuño dende a súa apertura. O parque acuático batiu en xuño todos os récords de visitantes dende que arrancou a actividade fai exactamente 26 anos. Polas instalacións de Cerceda pasaron máis de 22.000 usuarios neste mes de xuño e, insistimos, o recinto abriu as súas portas de xeito oficial o pasado día 10. Estes datos confirman a importancia do parque acuático como referente turístico con unha media de 1.100 visitantes ao día, un dato que confirma que este mes de xuño foi o mellor mes de xuño desde que se inaugurou o parque acuático, batindo o rexistro que tiñamos no ano pasado, cando se contabilizaron 20.652 persoas. As previsións son moi optimistas para este verán se prosiguen as boas condicións meteorolóxicas. Tamén recordamos que a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva a finais deste mes. Do 27 ao 31 de xullo se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva. Todos aqueles que queiran poden pedir cita previa no 981 92 80 80 ou poden tamén facelo a través da súa páxina web www.citv.com no apartado de cita previa. E recordamos tamén que o Concello presta un servizo de recollida de papel e cartón porta a porta para empresas. Agora, nestes intres, hai que actualizar o censo das empresas adheridas para recoller o papel e o cartón porta a porta. Dende o Concello se pide a todos os interesados que entren nun enlace que atoparán na páxina web municipal e que actualicen os seus datos. Datos de un servicio que se presta todos os mércores polas tardes e que no que deben deixar o papel e o cartón na entrada da súa empresa debidamente atado. Por último, o Inserso abriu o programa de turismo para a próxima temporada
2026-2027. Así que todos aqueles que queiran sumarse ao programa do Inserso, que non estiveran xa anotados, teñen agora de plazo ata o día 10 de xullo para facelo. Se teñen algunha dúbida, poden tamén achegarse ao Concello de Cerceda, ás oficinas de Servicios Sociais na terceira planta, ou chamar por teléfono 981 68 60 68. En canto tempo, como xa anunciamos ao principio do informativo, mañán a Xunta declara alerta vermella por altas temperaturas en 138 concellos galegos, entre os que estamos en Cerceda. Mañán o tempo, o que di Meteo Galicia, que as altas presións localizadas no norte da Península Ibérica van a continuar chegando masas de aire cálido procedente do norte de África, deixando mañán unha xornada moi calurosa en toda Galicia, con ceos que estarán en xeral pouco nubrados ou despexados, e as temperaturas volverán a ascender, tanto as mínimas como as máximas, marcando en xeral valores elevados para esta época do ano, con ventos que sopran do nordés que axudaron un pouco a paliar este calor na zona norte de Galicia. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos, na televisión, Manuel Iris, en a redacción, en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.